A 17ª edición da Romaría Etnográfica Raigame homenaxea este ano os fotógrafos ambulantes de finais do século XIX e ata mediados do XX. Esta festa de interese turístico de Galicia celebrarase como ven sendo habitual o 17 de maio en Vilanova dos Infantes, no concello de Celanova. Raigame probablemente non tería tamén razón de ser se non fora en Vilanova dos Infantes, porque o propio núcleo urbano, o burgo medieval, ainda que escapamos de utilizar a palabra medieval, porque despois dicen que é unha festa medieval e non é unha festa medieval, é unha romería que está asentada na descripción que Curros Enríquez fai do poema da Virxen do Cristo, de como se celebra a festa, a primeira festa, cando aparece a Virxe do Cristal, é dicir, ten unha razón de ser, que sería a outra pata, e ten unha data, que é o 17 de maio, non? Raigame consolida a aposta pola cultura propia que impulsa a Deputación de Ourense coorganizando o evento. A novidade deste ano é a exposición Etnografía e Fotografía, que achega nomes como Pacheco, Francisco Zagala, José Gil y Gil, Ruth Matilda Anderson, Xaquín Lorenzo, Chao ou Rizo. Certo é que, sen dúbida, é a festa máis importante que se celebra na provincia, ben sellada a nosa cultura, facendo que viaxemos ao pasado, pero tamén que estemos instalados no futuro, porque existen administracións como o Concello de Celanova, grazas á capacidade de proposta de Antonio Piñeiro e o apoio que prestamos económicamente en da Deputación para que os máis novos e as máis novas dos ourensáns e da xente de outras provincias e mesmo de fora de Galicia que se achega a Vilanova dos Infantes, que encontran razóns para, nese futuro, sentir ese orgullo por esta traxectoria histórica e cultural dun pobo como o noso. O presidente da Deputación tamén destacou que nesta edición se recoñece o labor do Museo Etnolóxico de Ribadavia co Premio Adolfo Enríquez. Preto dun cento de artesáns participarán este ano na Romaría, os cales encherán as rúas de Vilanova de oficios tradicionais e cultura popular. O cal, xunto ás exposicións e actividades programadas, volverán situar un ano máis a Vilanova como punto de encontro da etnografía galega. Precisamente, ca Axencia Galega de Turismo estamos traballando, xa nos acabamos de presentar, nun premio que sacan, premios parabéns, un premio que consiste nada máis e nada menos que en 400.000 euros, que trataremos, se o conseguimos, se ganamos, porque se presentarán moitos concellos de Galicia, esta é a segunda edición, seguir pondo en valor e recuperando globalmente a vila de Vilanova, que xa se ten feito moito económicamente sobre ela, pero queremos seguir traballando despois destes anos que non podemos económicamente apostar por ela. No acto de hoxe tamén se presentou a edición especial da revista Raigame, dedicada á celebración da Romaría. Entre os seus contidos destacan artigos e traballos de investigación sobre os fotógrafos ambulantes, as coleccións fotográficas do Museo Etnolóxico de Ribadavia, o arquivo fotográfico de Xaquín Lorenzo no Museo do Pobo Galego e José Gil de Miss Ledia ao cinema da emigración. A un oficio